Comandados polo árbitro, o croata Goran Marvic e os seus axudantes, o Celta co uniforme habitual, camisola azul celeste, pantalón branco, e o Pelister de Macedonia completamente de verde. Saen tamén os adestradores e os suplentes que se dirixen cara aos seus respectivos bancos, e os dous conxuntos van formar agora mesmo diante da tribuna presidencial para proceder posteriormente o saúdo, o fair play que manda a reglamentación da UEFA. É a primeira vez que se disputa un partido da Copa Intertoto en Galicia. É a primeira vez que se produce neste 15 de xullo do ano 2000. Celta e Pelister na procura dun oco na vindeira edición da Copa da UEFA. Tal e como ordea o fair play, o conxunto visitante, o Pelister, os seus xogadores están pasando agora mesmo a saudar a todos e cada un dos membros do Real Club Celta. Será un bom momento, sen dúbida, para ver o que fai hoxe a fichaxe estrela, digamos, da temporada, que en vista das ausencias de Maciño e de Celades, temporada que ven, deberá ser o responsable de catalizar o xogo do Club Celeste. Falamos, por suposto, de Doriva, que chegou aínda a semana pasada e que quere quedar co corazón de todos os afeccionados celestes. Hoxe veremos, sen dúbida, os primeiras pingas da súa calidade nun equipo no que, como dicía Víctor Fernández, búscase un pouco o equilibrio entre a veteranía e a xuventude, entre os xogadores máis da canteira, xogadores que xa cobraron máis responsabilidade a campaña pasada. E este o croata Goran Marvic. Estaremos, por suposto, moi atentos a Doriva. Ten 28 anos, queixábase Víctor Fernández de que o ano pasado Celta invertira moito en fichaxes, pero que eran todos xogadores moi novos. Desta volta Horacio Gómez non tropezou na mesma pedra, está a traer xogadores contrastados. Caballero, porteiro do Español o ano pasado. Doriva, subcampeón do mundo coa selección do Brasil no Mundial de Francia. Isto está a piques de comezar. Está o colexiado falando cos futbolistas do Pelister, comentándolles que se teñen que retirar do semicírculo central porque vai ser o Celta o que poña o balón en xogo. Aí está Pablo Couñago. El será un dos centros da atención deste Celta. E xunto a el Benny McCarthy. Doriva, aí o teñen con número 15 ás costas, chamado a ser o substituto de Maciño. E a todo isto Makelele vendo o partido desde a bancada. Vai comezar o encontro, subiu o colexiado, move a pelota o Celta, comezou a temporada 2000-2001, estamos na disputa do Intertoto. Move o balón Doriva, combinando con Giovanella. O árbitro axudante. Golpeu xo Kavinkovski. Sen problemas o balón para Pinto. Sen problemas, parecía sen problemas, pero a piques estivo. E agora, nesta ocasión de Benny, por primeira vez dedica os primeiros aplausos ao seu equipo. Aí volve Doriva, carga, consigue marchar con algo de fortuna, mete o balón para Mena, posición correcta, o disparo de Mena. A córner Tosic. Dándose con facilidades, pero regate. En este cadro, como en esta última acción, está Busaro, lanzamento. E o remate que se marchou fora de Juanfran. Abre para Juanfran. Vai presionar Mominovski. Mete Juanfran, o balón para Tomás. Arranca aí Tomás con forza. O centro de Tomás. Benny, gol. Cae o muro, marca o Celta. Gol de Benny McCarthy aos 30 minutos de partido. Xa se fixo agardar o primeiro gol desta temporada do conxunto de Víctor Fernández. Protagonismo para quen? Pro rei da pretemporada, tamén da anterior. Benny McCarthy marca o primeiro gol do Celta 2000-2001 aos 30 minutos nunha boa xogada de Tomás pola banda esquerda. Marchou del Mazovski o centro de Tomás. Benny colocou impecablemente o seu cabezazo fora do alcance de Tosic. Minuto 30, o Celta comeza a camiñar nesta Copa Intertoto. Necesita goles o conxunto de Víctor Fernández para ir a xogar a Macedonia, a un campo pequeno, difícil e que ten o público en riba. O balón é para Iliev. Momirovski pide na dereita el Mazovski. A subida sorprende do lateral, fronta el Juanfran. Continúa el Mazovski. Esterhoff, será saque de esquina. O primeiro troco do adestrador macedonio. O disparo de Tomás. E a parada
Soberbia enviando balón a córner de Tosic. De máis a izquierda Tomás. Busca un balón longo cara Turdó. Saltou con el Jamsic. Tocou agora Dimov. Iliev. Leva o balón Giovanella. Habilita Tomás, o centro de Tomás. Mario. E ao final o porteiro de Jonathan. Sácase a Juanfran. Para Beni. Con el sempre Iliev. Insiste Benny McCarthy. Marchou aí de dous. Deixou para Juanfran. O centro de Juanfran. E o paradón de Tosic a remate de Tomás. Enfadado porque ya subieron el lanzamiento de esa falta que ya salió muy mal. Entró Jacobo Campos. Ollo con disparo de Cáceres. Gol. Acaba de sorprender o Celta no lanzamiento de un córner Fernando Cáceres. Un gol importante porque cando menos leva tranquilidade a esta eliminatoria. Só restaban xa 12 minutos apenas cando Fernando Cáceres marca dese xeito o segundo tanto do Celta. Estaban aínda pendentes do troco se cadra os futbolistas do Pelister porque rematou completamente só Fernando Cáceres. Marca Cáceres neste minuto 88. Aí está o lanzamento, o control co peito e a volea impecable do argentino ante a que nada puido facer Tosic. Control e disparo. Moitas facilidades para unha defensa tan nutrida como esta. O troco de Juanfran. Tomás pasou o lateral esquerdo e é Jacobo Campos o que actúa agora como interior nesa banda. Grodanov entregou a Sergio. Doriva con Jonathan. Pica Jonathan. Gran balón para Beni. Posición correcta. Ahí está Beni. Gol. Gol de Beni. Sentencia o Celta. Tivemos que agardar ata o final, pero nos últimos minutos o Celta está lle dando outro cariz a esta eliminatoria. Un gol prácticamente que deixa a cousa en franquicia. Que gran balón de Jonathan Aspas. A posición de Jamsic que habilitaba a Benny McCarthy e o sudafricano que repite como goleador. Segundo tanto para Beni, minuto 81. Os goles chegaron ao final. O conxunto do Pelister está a pagar o esforzo defensivo que fixo sobre todo na primeira metade. Marca Benny McCarthy, terceiro do Celta. Veremos. Estropeu uno con ese pase. Vai sacar de banda Kambinkovski. Tocou Ruteski. Foi para enviarla directamente fora. Estamos xa nos 3 minutos que dixo o colexiado. En este preciso momento, final do partido no Estadio Municipal de Balaídos. Acabou o primeiro partido oficial desta temporada 2000-2001. A estrea do Celta na Copa Intertoto saldouse cun marcador esperanzador. Un bo resultado tras estes primeiros 90 minutos. 3-0. Adiantou os celestes. A media hora de partido Benny McCarthy no marcador. Na segunda metade, nos últimos minutos, chegaron os demais goles. No 78 Fernando Cáceres e no 81 repetía o propio sudafricano. 2 goles de Beni, un de Fernando Cáceres que sinan este 3-0 que lle dá desde logo ao Celta un aire tranquilizador de cara ao partido de volta que se vai disputar dentro de 7 días en Macedonia.